De que se vai falar esta semana, Susana? Pois que arrancou xa a campaña da declaración, da temida declaración da renda 2020. Este ano máis, con moitas dúbidas, e nós vamos intentar resolvelas. En primeiro lugar, dicir que hai 4 xeitos para facer a declaración. Entón, según o xeito que escollamos, hai unhas datas clave. O 7 de abril arrancou a campaña, eso quere decir que podemos solicitar o borrador da renda, aquelas persoas que se atrevan a facelo por si mesmas, non é o meu caso. Non é nin o meu. Ou que vayan a unha xestoría para que lles boten unha man. Que é o meu caso, por exemplo. O meu tamén, hei de dicilo. O 4 de maio, se queremos facelo vía telefónica, que outro xeito, que nos axuden eles a facela vía telefónica, pois arranca o prazo para solicitar cita para facela vía telefónica. E o 6 de maio arrancan xa as chamadas, segundo nos vaia tocando. O outro xeito de facela, indo ali presencialmente, non? Para iso tamén hai que pedir cita. Para iso, pídese cita, arranca o 27 de maio. O 2 de xuño xa nos poden dar a cita. O 25 de xuño, aquela xente que é domicilio pago, xa se lles acaba o plazo, e quen non o teña domiciliado o 30 de xuño. O 30 de xuño ten que quedar todo solucionado. Pero aínda así hai moitas dúbidas, moita xente que estivo en ERTE, porque podo desgravar, vaime tocar a pagar, vaime tocar a devolver, pois nós queremos botarlles unha man, para iso mandamos a David falar con quen sabe, tome nota. A campaña da renda puxose en marcha o 7 de abril. A maioría das dúbidas teñen que ver co SERTE. Este ano co tema do SERTE, bueno, non sei se vostede está en ERTE. Sí, non estou en ERTE, pero sí que conozco o tema, que está un pouco todo complicado. Vai ter que facer aí como se tivese dos contratos ou algo parecido, se estiven vendo. Pois non o sei, realmente non o sei exactamente como... Marta Carrillo, de Asesoría Galeras. Que novidades nos atopamos este ano á hora de facer a declaración da renda? A xente que cobrou un ERTE vai a ter 2 prestadores e vaise encontrar na obriga de presentar a declaración da renta. Pois estaría obligado a presentar a declaración a partir de 14.000 euros. É de supoñer que teñen que pagar, entón. Si cobraron o 70% do sueldo e agora teñen que facer sí ou sí obligados a declaración, se me dirás que lle pudo cambiar. Nada. 6 plazos parece ser que dan, pero si teñen que pagar. O máis seguro que moitos dos que estuveron en regulación de empreo temporal valle salir a pagar, que o Servicio Público de Empleo non lle practicou ningún tipo de retención por esas cantidades. O que non lle retuveron vai a ter que ingresalo ahora en Facenda. A Administración dalle a posibilidade de fraccionar ese pagamento en 6 meses. Sería o 20 de cada mes, de xullo, agosto, setembro hasta decembro. E todos temos que estar pendentes das posibles deduccións nacionais ou autonómicas. Exactamente, temos a posibilidade de aplicar deduccións nacionais e autonómicas. Por un lado, a deducción do alugueiro. Hai deduccións autonómicas tamén estatais con respecto á prestación por maternidade. As familias numerosas tamén teñen deducción tanto estatal como autonómica, e hai que telo en conta para poder aplicalo. Fai vostede a declaración, chama por teléfono? Eu por internet, xa, sí. Fago sempre por internet, pero bueno, só me salía a devolver casi sempre porque... A mí me fan o que é a declaración e todo, me fai unha xestoría e non me estou moi ao tanto exactamente dos plazos e como se ten que facer a declaración. Este ano reduciron moitísimo os plazos realmente. Vai empezar no mes de xuño, vai a ser cando se poda facer presencial. No mes de maio vai a ser a posibilidade de facelo telefónicamente. En este mes sería presentación electrónica e vai a ter plazo hasta o 30 de junio, que é cando remata. Fagana dende a casa nunha asesoría ou nas oficinas da Axencia Tributaria, non se esquezan de presentala antes do 30 de xuño.